terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico, no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Moi bo día, o meu nome é Mario Outeiro Iglesias e son profesor de ensino secundario. Como vedes na imaxe, estou nun centro de ensino, nun instituto, en concreto no IES Pedregal de Irimia de Meira, onde nace o pai miño que tanto amaba Manuel María. Manuel María non era mestre, pero amaba os pequenos. Por lo tanto, deixou unha escrita moi abondosa de literatura infantil e juvenil. Eu quería lervos como Manuel María se presentaba aos cativos e as cativas galegas ao final do libro Os soños da gaiola. Procedo a ler. Eu son de Outeiro de Rei, viliña da terra xa, onde aprendín a viver e a soñar con libertad. Teño dous grandes amigos de trato noble e sinxelo, o caudaloso pai miño e o regato de cepelo. Vivín en Lugo algúns anos e conseguir ser bachiller, e gastei a adolescencia entre o lear e escrever. En Lugo atopei para sempre o meu amor que é Saleta. Comigo a vida non puido ser máis xentil e perfecta. Casamos, quixo o destino, ou cecais a nosa sorte, que levemos moitos anos con residencia en Monforte. Nós sempre fomos galegos, sinxelos e verdadeiros, soñadores, trotamundos, editores e libreiros. Profesión, procurador, ando a exercer como tal, pero sempre usei dese oficio dun xeito limpo e cabal. Hai quen di que son autor prolífico e incontinente, en o sinto e teño mágoa de non ser máis competente. Para que os leades na casa e os disfrutedes na escola, escribín con moito amor os meus soños na gaiola. E aquí sigo, ledo, fano, satisfeito de estar vivo mentres o tempo me gasta, paseo, leo e escribo. Palabras de Manuel María no libro Os soños na gaiola. Que vos aproveite.